A CIGA e UGT chegan a un preacordo coa patronal para a creación dun novo convenio colectivo para o sector da conserva. Todas as partes involucradas, as comisións obreiras, asinaron o preacordo que establecerá as novas condicións laborais dos traballadores do sector. O novo convenio regulará sancións que poidan sufrir os traballadores por cometer faltas na empresa, a igualdade salarial entre homes e mulleres, os permisos laborais, as clasificacións profesionais, o incremento salarial e a xornada nas fins de semana e días festivos. Que tal, saudos? A CIGA e a UGT terán agora un mes para ratificar este preacordo. Dentro duns minutos falamos deste asunto, antes titulares. A angustia das familias da tripulación do Villa de Pitanxo vai a máis. Esta mañá concentráronse diante da subdelegación do Goberno en Pontevedra reclamando medios para que continúe a busca dos desaparecidos. 4 asociacións demandan maior protección para a Torre de Bermúdez na Pobra. Consideran prexudicial a instalación dunha terraza na zona. O xerente da área sanitaria de Pontevedra, Salnés, recoñece que a situación da atención primaria no Grove é precaria. A xerencia, así e todo, di entender o malestar da veciñanza, pero non avanza solucións. A Deputación de Pontevedra incorpora ao seu orzamento para este ano 26 millóns de euros procedentes de remanentes. Vanse repartir entre todas as áreas do Goberno e para a xestión dos fondos europeos. Noia acolle a primeira proba da Copa Galega de Andaina. Será o domingo 27, componse dun percorrido de 25 kilómetros. Dous dos mariñeiros falecidos no afundimento do Villa de Pitanxo xa están no porto de San Xoán de Terranova, no Canadá. Os corpos foron trasladados na embarcación Nexus de bandeira canadense. Chegaban a terra contra o mediodía, hora galega. Unha vez desembarcados, os corpos están sendo identificados para a súa posterior repatriación. A estas tarefas asiste o cónsul xeral de España en Montreal, que xa foi trasladado pola embaixada española ata Terranova. O retraso da chegada do barco a terra debese ás malas condicións meteorolóxicas que se están a rexistrar na zona. Ademais de moita chuvia, durante esta xornada rexistráronse refachos de vento de ata 120 km por hora. Esta situación provocou que a embarcación na que viaxan os 3 superviventes e os outros 3 cadáveres recuperados atrasase a súa chegada a porto ata mañá. E o pesqueiro galego Playa Menduiña 2, que tiña previsto chegar a terra sobre as 4:30 desta tarde, pero que finalmente vai no facer en principio mañá sobre a 1:30. A embarcación está sendo escoltada polo Servizo de Gardacostas do Canadá. As tarefas de identificación daban esta tarde os primeiros resultados. A familia do tripulante do Villa de Pitanxo, Rogelio Franco Damazo, confirmaba que o seu é un dos corpos trasladados ao porto de San Xoán de Terranova. Trátase do primeiro cadáver identificado de xeito oficial. Aínda que residía en Pontevedra, a súa familia decidiu soterralo no Perú. O seu corpo será repatriado directamente dende Terranova. A familia participou esta mañá nunha xuntanza na subdelegación do Goberno en Pontevedra. Dende alí manifestaban o seu desexo de recuperar o corpo de Rogelio. Ya llevamos desde el martes que pasó el accidente, hasta ahora no sabemos nada prácticamente. Sabemos que hay, no sé, 11 desaparecidos creo, o 10, así, no sé. Pero no sabemos si él está entre ellos, no sabemos la verdad. Lo único que pedimos es que, claro, tomen la búsqueda y que encuentren a los cuerpos, es lo único que queremos y lo que pedimos, claro. Les rogamos que aparezcan. A angustia das familias da tripulación vai a máis. Esta mañá concentráronse diante da subdelegación do Goberno na cidade de Pontevedra e despois mantiveron unha reunión coa subdelegada, con Maica Larriba. Tras 2 horas de encontro, abandonaron o edificio sen compromisos firmes por parte do Executivo Central. Insisten en reclamar os medios necesarios para que continúe a busca dos 12 mariñeiros do Villa de Pitanxo que continúan aínda desaparecidos. Preto de 2 horas durou esta mañá a reunión que a subdelegada do Goberno en Pontevedra, Maica Larriba, mantivo con varias familias da tripulación do Villa de Pitanxo. Un encontro que rematou unha vez máis sen compromisos. Hemos salido outra vez abatidos e con falta de compromiso. Outra vez palabras, pero hechos ningunos. Y otra vez hacemos un llamamiento, por favor, ¿qué más nos quieren hacer? Esto es una tortura y cada hora que pasa es más difícil encontrar algún cuerpo, que sabemos que no tienen vida, pero los queremos de vuelta. Antes e despois da reunión reclamaron o mesmo que onte trasladaron ao ministro de Pesca. Queren que se poñan en marcha os recursos necesarios para que continúe a busca dos 12 mariñeiros que seguen desaparecidos.
exigimos ya respuestas, pero hechos, no palabras. Ya estamos cansados, hechos. ¿Qué barcos van a ir? ¿Van a salir aviones? Porque si hubiera elecciones estaría aquí el presidente Sánchez. Si hubiera elecciones estaría la ministra de Trabajo. ¿Dónde está la ministra de Trabajo? Le hago un llamamiento a la ministra de Trabajo. 12 trabajadores están siendo abandonados. Non confían no goberno, que hoxe asegurou que Canadá retomará a busca cando mellore o tempo. Insisten en que se compense os pesqueiros que están na zona para que participen no operativo, algo que afirman xa están facendo de xeito totalmente voluntario. Mi pareja tenía un amigo en otro barco y él se ha comunicado con nosotros y él ha dicho que el barco de ellos pararon el miércoles por la tarde porque había mal tiempo y no podían seguir en la búsqueda. Pero eso es porque ellos han pedido a su capitán que que ayuden y que cooperen con la búsqueda. Es triste, están avergonzados de que les pudo pasar lo mismo y allí nadie hace nada por nadie. Están avergonzados del gobierno, están avergonzados de todo. Contrapoñen o sentimento de abandono por parte das administracións o apoio que aseguran están a recibir da cidadanía. Non en van esta mañá puxeron en marcha unha petición en change.org para recadar sinaturas que apoien a continuidade dos traballos de busca. A campaña superou as 30.000 sinaturas nas primeiras 8 horas. A traxedia do Villa de Pitanxo golpeou o Instituto Allinclán de Pontevedra. Janet, a filla de Edmond Okutu, un dos mariñeiros veciño da cidade, estuda terceiro da ESO neste centro da cidade. Hoxe, estudantes e profesores concentráronse ás portas do edificio. Ali gardaron un minuto de silencio e leron un comunicado de apoio ás familias e ás súas reclamacións. Eles tamén se suman ás voces que reclaman que non pare a busca da tripulación que aínda continúa desaparecida. Para expresar o noso sentimento compartido de apoio ás familias dos mariñeiros falecidos na traxedia do Villa de Pitanxo e para roupar con este xesto de respecto e agarimo a nosa compañeira Janet e a súa familia pola perda do seu pai. Moitas grazas por acompañarnos neste silencio de dor. Non deixedes de buscalos. Pois aquí estamos para apoiar a nosa compañeira en todo o que necesite e para tamén a todas as familias que se viron afectadas, claro. En esa concentración participaron tamén membros da Corporación Municipal de Pontevedra, entre eles o alcalde da cidade. Miguel Anxo Fernández Lores tivo palabras de apoio para todas as familias da tripulación, en especial pros dous veciños de Pontevedra, Edmond Okutu e Rogelio Franco Damazo. O rexedor explicou que foi nas últimas horas cando tivo coñecemento de que os dous residían en Pontevedra. Pola mañán para poñerlle o Concello a disposición do que lle fixera falta, non? Eles teñen falta de información, están pendientes de que os chamen para ir a reconocer os cadáveres no caso de que sean cadáveres e non desaparecidos. Toda a miña posición é de apoio á demanda que teñen de que se sigan buscando eses cadáveres na medida do posible, non? Podes entender que haxa un impasse nun momento determinado por cuestións meteorolóxicas, pero hai que seguirlo buscando pola vía que sea, porque teñen dereito a poder despedirse dignamente dos seus familiares, non? Bueno, a dor das familias dos aínda desaparecidos esténdese por toda a nosa contorna en Cambados, de onde un dos mariñeiros continúan consternados pola traxedia. O Concello avanza que vai xestionar axudas para a familia a través da Consellería do Mar e tamén dos Servizos Sociais Municipais. O alcalde explica que o de Miguel era o único soldo que entraba na casa porque a súa muller estaba sen traballo e os fillos aínda están estudando. Cambados segue tinguido de loito pola traxedia do Villa de Pitanxo. Un dos mariñeiros desaparecidos, aínda que de orixe peruana, levaba máis de 10 anos vivindo na localidade. Aquí deixa muller e 2 fillos. O Concello, en contacto con eles dende o minuto 1, trasládalle o seu apoio. Un apoio anímico, moral, que non é menor, porque entendo que moitas veces as familias necesitan sentirse apoiadas, especialmente cando son persoas estranxeiras que non teñen aquí as súas raíces. Ademais, contemplase tamén un posible apoio económico. O goberno local, canda a confraría cambadesa, xestionarán con Mar unha axuda para a familia. Consultamos coa Consellería de Pesca de tramitarlles unhas axudas temporais que existen habilitadas a través da Consellería de Pesca para persoas desaparecidas ou falecidas no mar, mentras non resolven
todos os trámites burocráticos que se van complicar máis no caso de que non aparezcan os corpos. E ademais, indica o alcalde, os servizos sociais municipais tamén contemplarán outras axudas para a familia, tendo en conta que a muller está sen traballo e os fillos estudando. El era o único sustento económico da unidade familiar, que era a única persona que estaba traballando, a súa muller está desempleada e os 2 fillos que ten son estudiantes. Polo tanto, a través dos servicios sociais facilitaremos toda a axuda, por exemplo, para o alugueiro, que viven de aluguer, para o alugueiro da súa vivenda, ou incluso se precisasen tamén axudas para alimentos. Samuel Lago defende a necesidade de que as familias reciban de xeito áxil e fiable as novidades que cheguen dende o Canadá. Lamenta que en algúns casos a información chegue só a través dos medios de comunicación. Necesitan unha canle de información fiable, porque realmente están recibindo a información principalmente a través dos medios de comunicación. A veces pode ser contradictoria ou non ser concordante a que ven en uns medios con respecto a que figuran en outros, e eles querían ter un medio de comunicación oficial. O rexedor celebra a decisión de que sexan os equipos psicolóxicos os que contacten coas familias. Defende tamén esgotar todos os esforzos na busca dos corpos, incluso co envío de medios españois á zona. Viámoslo no comezo do informativo, os sindicatos CIGA e UGT chegan a un preacordo coa patronal para a creación dun novo convenio colectivo no sector da conserva. Na reunión mantida onte en Madrid, todas as partes involucradas, as comisións obreiras, asinaron o preacordo que establecerá as novas condicións laborais dos traballadores do sector. O novo convenio regulará as sancións que poidan sufrir os traballadores por cometer faltas na empresa, a igualdade salarial entre homes e mulleres, os permisos laborais, as clasificacións profesionais, o incremento salarial e a xornada nas fins de semana e días festivos. Os temas de máis controversia eran o do aumento salarial e a igualdade laboral e a xornada da fin de semana. O acordo dos dous últimos puntos non convence a comisións obreiras e por iso non asinou o preacordo. Os sindicatos que se aceptaron terán agora un mes para ratificar o convenio. Bueno, pois a CIGA cualifica o convenio como o mellor da historia do sector e pioneiro en moitos dos seus artigos. Segundo a Central Nacionalista, con este acordo mantense o poder adquisitivo dos traballadores e acabarase coa fenda salarial entre homes e mulleres nun prazo máximo de 4 anos. Dende a CIGA non entenden a postura de comisións obreiras e acusan a este sindicato de mirar tan só polos seus intereses. O sindicato da CIGA celebra o acordo acadado coa UGT e coa patronal para elaborar o novo convenio do sector da conserva. Dende o sindicato van máis alá e cualifican a este acordo como o mellor convenio da historia do sector. Segundo indican, a Unión Sindical conseguiu que os empresarios aceptasen as súas propostas, incluso en puntos nos que estaban tan afastados como o incremento salarial. Porque é o primer convenio que non perde poder adquisitivo os traballadores e as traballadoras. É o primer convenio que garante o IPC real interanual a final de cada ano da vixencia do convenio. A CIGA tamén sinala que este acordo ten artigos pioneiros, como a creación dunha comisión técnica para eliminar a fenda salarial nun prazo máximo de 4 anos. Un complemento adicional para as categorías feminizadas como son as do Grupo 5, encamiñado a rematar a fenda salarial. Insisto, único convenio. A maiores se conseguiu que o 40% da plantilla de fixas e fixas discontinuas sea o 40%, para ir disminuindo esa fenda salarial. Outro dos puntos nos que as partes estaban moi distantes e finalmente chegaron a un acordo en a xornada laboral. As conserveiras traballarán durante as fins de semana, pero só cos novos traballadores. Que non afecta absolutamente en nada a plantilla actual que están agora mesmo nas empresas. Nada. Porque son contratos de nova creación. Contratos de nova creación. Con un contrato fixo a tempo parcial, a contratación ten que ser pola empresa, non pode ser contratados por ETTs. Ambas partes teñen agora un mes para pechar o acordo. A CIGA xa trasladou o preacordo aos seus afiliados e aos comités para que o ratifiquen. Dende o sindicato tamén anunciaron que cesarán as manifestacións e criticaron a comisións obreiras por non sumarse e culpan de mirar exclusivamente polos seus intereses.
Bueno, pois a valoración da CIGA contrasta totalmente coa de Comisións Obreiras. Dende este sindicato sinalan que o acordo asinado pola CIGA e a UGT é unha traizón a todas as traballadoras e traballadores que se manifestaron durante todos estes meses. Segundo Comisións Obreiras, con este convenio non se rematará coa fenda salarial e se deixa nunha condición precaria os traballadores das fins de semana. No seu caso, advirten, non pararán coas mobilizacións. O Sindicato de Comisións Obreiras foi o único que non asinou o preacordo polo convenio do sector da conserva. Dende a central sindical sinalan que este acordo non avanza en dereitos pros traballadores nin remata coa fenda salarial. Advirten que se a patronal pon trabas á comisión técnica, as mulleres continuarán cun salario inferior ao dos homes. Sabemos que as comisións que se crean e que se firman nun convenio nunca se levan a cabo. Tedes que solo coller o convenio anterior e xa veredes como hai unha comisión de igualdade, unha comisión de contratación, e non se formaron nunca ni se crearon. A parte, hai que ser un pouco, non vou decir inteligente, a patronal, unha vez que consiga a firma do convenio, vai agora a poñerse a facer unha comisión para aumentarlle o salario ainda máis aos oficios ou a fabricación, se xa o ten firmado. Tamén critican a carta quenda, denunciando que os traballadores novos quedarán cunhas condicións precarias e que os empresarios acabarán forzando o resto de empregados a traballar as fins de semana e os festivos. Contratos de fin de semana con salarios de salario base e complementos de 35 euros por un sábado, 65 euros por un domingo, que a xente está a vender como que só afecta as novas contratacións, pero que pasa? Non teñen dereito a condicións dignas de traballo as novas contratacións? E o personal fijo e fijo discontinuo da empresa que traballa de lunes a viernes non se vai ver abocado ao final a ir ao fin de semana, porque sabemos como funcionan as empresas que meten presión aos traballadores. Por estas dúas cuestións consideran que o acordo é unha traizón aos traballadores e traballadoras e sinalan directamente a CIGA e UGT. Por que fan sair á rúa milleiros de traballadores e traballadoras do sector por un salario digno, pola equiparación salarial entre homes e mulleres e por un non rotundo o cuarto turno obrigatorio? Os traballadores e traballadoras do sector da conserva deberían reclamarlle a CIGA e UGT a perda económica de tempo destas jornadas do día 3 e 4 de febreiro por sentirse engañadas e traicionadas por estas dúas centrais sindicais. Deberían sacarlle a representatividade nas súas empresas. No caso de Comisións Obreiras sí que continuarán cos mobilizacións previstas. Mañá manifestaránse en Boiro e piden o apoio dos traballadores e traballadoras sindicados tanto en UGT como na CIGA para que non se acepte este preacordo e continúen as negociacións. O xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés recoñece que a situación da atención primaria no Grove é precaria. Esta mañá mantivo un encontro co alcalde Meco. Falamos deste asunto de contado despois da publicidade aquí nas Novas do Día. Aquí estamos, nas Novas do Día, en Canal Rías Baixas. O xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés recoñece que a situación da atención primaria no Grove é precaria. Esta mañá reuniuse por fin co alcalde Meco, o concelleiro de Sanidade e tamén representantes no municipio do PP, Esquerda Unida e o Bloque Nacionalista Galego. A xerencia di entender o malestar da veciñanza do Grove, tendo en conta que dos 7 médicos que tiña que haber no Centro de Saúde de Monte da Vila só hai 4 prazas cubertas. O alcalde lamentou que, aínda por riba, eses 4 facultativos por diferentes circunstancias non sempre poden atender doentes, quedando en moitas ocasións con tan só 3 ou 2. Esta situación, di Cacabelos, tradúcese en que 4.000 doentes están sen médico e que son derivados a outros doutores que xa teñen o seu cupo. A solución que pon sobre a mesa o Sergas para este ano é a posta en marcha dun concurso para cubrir máis dun 100 de prazas. Polo tanto, esas 2 vacantes que hai no Grove. A parte negativa é que ese concurso non remataría ata finais de ano, polo que os problemas na Vila Meca manteríanse polo menos ata daquela. Máis cousas. Investigado un veciño de Ribeira por un presunto delito contra a seguridade viaria. A Garda Civil de Tráfico interceptou o condutor dunha motocicleta realizando adiantamentos a outros vehículos en zonas prohibidas con visibilidade reducida e invadindo o carril contrario. Tras darlle o alto, comprobaron que o vehículo carecía de seguro e de ITV en vigor e sobre o condutor pesaba unha suspensión temporal do permiso de conducir. Foi sometido ás probas de alcolemia, arroxando un resultado positivo non só en alcohol, senón tamén no consumo
consumo de diversas sustancias estupefacientes. Os axentes procederon á inmovilización do vehículo e a tramitar as correspondentes denuncias. Imos ata a Pobra. 4 asociacións patrimoniais denuncian a suposta desprotección da Torre de Bermúdez. Nun escrito conxunto remitido á Consellería de Cultura, piden a retirada da terraza dun local hostaleiro que se atopa ao seu carón. As 4 asociacións, a Forneiriña, Novaterra, Illa de Tambo e Umia Vivo, remitiron un escrito conxunto á Consellería de Cultura demandando maior protección para a Torre de Bermúdez na Pobra. Critican a colocación da terraza dun local hostaleiro que non respeta as distancias mínimas con este edificio do século XVI, declarado Monumento Histórico Artístico. Ademais da acumulación de mesas que limitan o paso pola vía pública, critican a presenza de parasoles que dificultan a percepción do ben de interese cultural, así como a instalación dun panel que limita o acceso á rúa e o uso como zona de tapeo do peche perimetral da torre. Dende o Concello defenden que se trata de usos totalmente compatibles, tal e como acontece noutras zonas de especial interese patrimonial como pode ser a Catedral de Santiago. Recoñecen a existencia de problemas puntuais de accesibilidade motivados polo incremento da capacidade das terrazas derivada da pandemia que se solucionaron sen maiores incidencias. Creemos que un uso perfectamente compatible, que o edificio se pode contemplar sin ningún problema e se pode apreciar o seu valor arquitectónico sin ningún problema. Se fala tamén dun problema de accesibilidade e é certo que hubo de maneira puntual, como hai en moitas outras zonas do Concello, non? Pois acabamos de vivir unha época complicada do Covid, donde autorizamos pois unha maior ocupación da vía pública por parte das terrazas, como creo que pasou en casi todos os concellos de Galicia. A prohibición de utilizar o interior pois nos fixo permitir eso, permitir tamén incluso a instalación de carpas durante prácticamente todo o inverno e por tanto hubo que permitir eso. Eso non significa que se vaya a reducir o paso mínimo necesario para a penalización dunha rúa, evidentemente. O alcalde de Pobrense recalcou que o Concello está vigilante no cumprimento da normativa, tanto en materia de accesibilidade como no consumo de bebidas fora dos locais. Desde logo, a accesibilidade está garantizada. O uso que se poda dar, o mal uso que se poda facer de si a xente consume sentada no pequeno murete que ten a Torre Bermúdez no seu perímetro, si fan cousas que non se debe facer, evidentemente eso está prohibido sempre, e tamén non só no entorno do Vic, sino en todo lugar. E, por tanto, o Vic ten tamén unhas cámaras externas de vigilancia, onde se mantén, por suposto, e ten alarma, por suposto, e se mantén a seguridade dentro de todo o posible. E sempre a Policía Municipal ten instruccións, como non podría ser de outra maneira, de que se protexa o Vic. Xosé Lois Piñeiro amosou tamén a súa sorpresa ante o feito de que a denuncia parta de asociacións que non son da zona, polo que pode que descoñezan a realidade do monumento e da súa contorna. E Política Social culpa o alcalde de Rianxo de ser el o responsable da paralización do proxecto do centro de día previsto para a localidade. A conselleira Fabiola García contesta así as acusacións do rexedor Adolfo Muiños e da propia voceira nacional do Bloque que acusaban a Xunta de querer discriminar os veciños deste municipio. A conselleira de Política Social, Fabiola García, saíu hoxe ao paso das acusacións realizadas onte polo alcalde de Rianxo e a voceira nacional do BNG, Ana Pontón, de que a Xunta estaba a discriminar aos veciños do municipio en relación coa construción do centro de día no Pazo de Rianxiño. Segundo ela, a última nova que tivo deste proxecto producíase en xullo de 2021. Nunha xuntanza mantida co rexedor, este trasladoulle de que o proxecto quedaba paralizado, pois o Concello xa conseguira os fondos necesarios para construir ali unha residencia. 8 meses despois, nada se sabe deses fondos nin dese proxecto alternativo que me avanzou o propio alcalde de Rianxo. A titular de Política Social foi máis alá ao sinalar que o BNG e o alcalde intentan culpar a Xunta do seu propio fracaso, algo que non está disposta a consentir. O Bloque Nacionalista Galego e o alcalde de Rianxo intentan culpar a Xunta de Galicia do seu propio fracaso na posta en marcha desa suposta residencia de maiores. Dende logo, o que a Xunta de Galicia non vai a facer é prestarse a enganos, a cortinas de fume nin a excusas do Bloque Nacionalista Galego para evitar que os veciños de Rianxo exixan responsabilidades ao alcalde polo seu propio fracaso a hora de darlle uso ao Pazo do Rianxiño. A conselleira afirmou ademais de que no caso de que o Concello decidira finalmente poñer en marcha o centro de día ou incluso unha residencia,
Política Social mantería a súa oferta de colaborar no seu financiamento a través de axudas directas aos veciños que usen as instalacións. Se en algún momento o Concello de Rianxo decide poñer en marcha o centro de día municipal no Pazo do Rianxiño, igual que o fan outros moitos concellos de Galicia que fan centros de día, ou se finalmente o alcalde pois volve a anunciar ese novo suposto proxecto para unha residencia de maiores, dende logo a Xunta de Galicia vai a manter o seu compromiso de colaborar no financiamento das prazas do centro de día a través de axudas directas aos veciños para que poidan acudir a ese centro. A Deputación de Pontevedra incorpora aos seus orzamentos para este ano 26 millóns de euros procedentes de remanentes. Esa partida vai se repartir entre todas as áreas do Goberno para a xestión dos fondos europeos. Deste xeito, a Administración Provincial mobilizará neste exercicio en total case 227 millóns de euros. A Deputación de Pontevedra foi prudente no peor da pandemia por se producían recortes e desa xestión cauta chegan agora estes remanentes, 26 millóns de euros adicionais que mobilizará este ano o Goberno provincial. Que queremos conseguir con estes remanentes? Pois maior apoio aos concellos, con máis recursos, asistencias técnicas, ecofinanciación dos fondos europeos, transformación digital e novos retos de sostibilidade, eficiencia enerxética, ou novas tecnoloxías enmarcadas nos eixos do plan de recuperación e nos obxectivos das liñas europeas. Carmela Silva salienta que esta é a inxección de remanentes máis importante dende a chegada do bipartito ao Goberno provincial, unha partida que eleva a case 227 millóns de euros os fondos da Deputación neste 2022. Creo que de todos estes anos de Goberno, cando aprobamos unha inxección de remanentes máis importante, 26 millóns, e haberá máis, pero isto hai que sumalo aos 175,8 millóns do orzamento e aos 25 millóns do crédito. Por lo tanto, estamos falando de que estamos a mobilizar 226,8 millóns de euros, non? Que é unha cifra moi importante, unha cifra histórica. A Deputación incorpora 26 millóns ao remanente, pero conta cun aforro total de 37 millóns grazas á contención do gasto nos peores momentos. A partida que non se moviliza agora queda reservada para posibles imprevistos ao longo deste exercicio. A parte, para cuestións que poden aparecer ao largo do exercicio, e non forzar que despois haxa que buscar e demais. E incluso hai previsións, digamos, a maiores, no sentido de que pois se poñen cartas para fondos europeos, non para cofinanciar aportacións europeas que agardemos que cheguen, pero poden non chegar, pero por se chegan, xa os temos, non? Os 26 millóns de euros en remanentes vanse repartir entre todas as áreas do Goberno, van ir fondos para cultura, lingua, emprego, turismo, deporte, igualdade ou cooperación transfronteiriza, a mellora da xestión de residuos e a compostaxe, fondos para o Museo Provincial ou actuacións na rede de estradas son algúns dos proxectos concretos que o Executivo pon xa sobre a mesa botando man desta partida. O Concello de Ribeira acolleu esta mañá unha xuntanza do Consello Local de Pesca na que se abordou a preocupación existente no seo do sector do mar ante o proxecto de instalación de parques eólicos mariños e a súa posible repercusión sobre a pesca, un dos piares da economía de Ribeira e de toda Galicia. O sector do mar pide unha moratoria e insiste no recollido no manifesto de Burela asinado pasado 4 de novembro no que, sen opoñerse á enerxía eólica mariña, piden que os espazos para a súa xeración non prexudiquen nin alteren a actividade pesqueira. O Consello acordou elaborar unha declaración institucional a que se lle dará lectura no vindeiro pleno da corporación. E o Concello de Muros realizará melloras na rede de saneamento na parroquia de Abelleira e no Parque Empresarial de Ventín con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña. En total investirán nestas dúas actuacións máis de 180.000 euros. No primeiro dos casos, os traballos permitirán realizar unha rede separativa de augas residuais no lugar de Bornalle na parroquia de Abelleira, así como proxectar unha de recollida de augas pluviais na estrada AC550. As obras previstas pro polígono teñen como finalidade conectar a rede de saneamento de augas fecais do parque á rede xeral municipal. Na actualidade, estas augas non se están a depurar, producíndose verteduras frecuentes ao medio natural. Nos dous casos hai un prazo de execución de 6 meses. As empresas poderán presentar as súas ofertas ata o vindeiro 7 de marzo.
O Concello de Porto do Son recupera o seu tradicional entroido con actividades para todos os públicos. O sábado 26 terá lugar o concurso de disfraces dos cativos, mentres que o luns, festivo local, tocará a quenda aos adultos. Os festexos rematarán o día 2 de marzo co enterro do Felipiño. Porto do Son apostou este ano por recuperar a súa tradicional programación de entroido, aínda que todas as actividades se desenvolverán ao aire libre. A primeira das citas será o sábado día 26 co concurso infantil de disfraces na esplanada portuaria a partir das 5 da tarde. Haberá premios para os 3 primeiros clasificados nas categorías individual, parella e grupos, así como para o rei e a raíña do baile. O luns será o concurso de adultos que repartirá preto de 3.000 euros en premios. Para participar en calquera será preciso inscribirse previamente na web municipal ou no rexistro do Concello. Premios en comparsa serán de 800 euros para o primeiro, de 500 para o segundo e 300 para o terceiro. No grupo será de 500, 300 e 200. En individual será de 200, 100 e 50. Aquí partiremos desde a Casa de Cultura de Porto do Son, facendo un desfile a través das calles do Concello e chegando á esplanada portuaria, onde se levará a cabo o concurso en sí. Contaremos cunha carpa e con sillas habilitadas para que a xente, intentando manter as medidas de seguridade. Como en anos anteriores, colaborará na programación do entroido a Asociación de Empresarios, que organiza unha degustación de produtos típicos o domingo en Portosín. Este entroido domingo 27 de febreiro, que consistirá nunha degustación de produtos típicos e tamén nun pequeno concurso de disfraces para rapaces, nunha carpa instalada na Praza do Curro en Portosín, e como xa ven sendo habitual tamén, sacando o ano pasado que non se pudo celebrar por motivos obvios, pois tamén a Asociación de Empresarios colabora sempre co Carnaval, co entroido en Porto do Son, é unha parte importante tamén deste entroido. Os festexos rematarán o mércores día 2 co enterro do Felipiño, que sairá ás 7:30 da Casa da Cultura. O Club Trabandainas, en colaboración co Concello de Noia, organizan para o domingo 27 deste mes unha andaina de 25 km de percorrido. A proba forma parte da Copa Galega de Andainas. Noia acollerá o vindeiro domingo 27 de febreiro a primeira das probas da Copa Galega de Andainas de 25 km. A cita está organizada polo Club Trabandainas en colaboración coa Concellería de Deportes e a Federación Galega de Sendeirismo. A saída está prevista ao redor das 9 da mañá dende o Instituto Campo de San Alberto. A nosa vila acollerá a primeira proba que se celebra desta Copa Galicia de andainas de 25 km e que consta de 7 etapas. A primeira delas será aquí, en Noia, e celebrarase o vindeiro domingo día 27 de febreiro. A saída da proba será no patio do Instituto Campo de San Alberto. Iremos dirección atravesando o casco histórico para ir bordeando o campo de fútbol e subir a aldea do Pirilloeiro. Desde ali, por diversos camiños, en unha corredoiriña, chegaremos á parte alta de Sueiro. E ali encontraremos a primeira corredoira que merece a pena. Unha corredoira moi bonita, que subiremos en unha subida moi fácil. Logo atravesaremos tamén por diversos camiños a unha corredoiriña para xa dirixirnos todo por monte prácticamente hasta para baixar á aldea de Sei. Como novidade, realizaránse ademais 2 percorridos alternativos de 8 e 15 km cun nivel medio e baixo para atraer a un maior número de participantes. Por un lado está de 25 km, entendo que a algunha xente se lle faga un pouquiño longa, por non ter costumbre de andar tantos kilómetros, pero para iso plantexamos outra de 15 km para a xente que teña costume de andar. Pero aínda así, a nosa meta incluso é tentar a xente que non teña costume, porque o que son as actividades de senderismo son moi saudables. Dende a organización agardan chegar aos 500 participantes, sumando as 3 probas. As inscricións poderán realizarse ata o vindeiro xoves 24 a través da páxina web cronocheck.com. E despedimos a semana con música e por fin con boas novas. Tanxugueira súmase o cartel deste ano do Festival Revenidas. O trío de pandereteiras xa actuou en Vilaxoán na edición de 2021, pero volven tralo meteórico éxito do seu paso polo Benidorm Fest. Ademais, a organización tamén confirmou que neste 2022 actuará o grupo La Pegatina. Tamén se unen Talco, Moscou Dance Brigade e a Catalá Su. Canda eles, outros artistas xa confirmados como Bayuca, Ladilla Rusa, Lenda Caris Muertos e Zoo.
coas tanxugueiras e Raiden, este espectacular Averno, rematamos esta dura e triste semana. Graciñas por estaren aí e boa fin de semana. La locura breve, ponzoña en las venas subiendo la fiebre. El orfebre que hierve la sangre te ciega y da gato por liebre. La piedra de carbón caliente que lanzas y abrasa tu mano y el daño recae en ambos lados, por más que celebres la ajena del enajenado. Descontrolado, brindando con rabia, vaciando la copa, tragando el veneno que tomas, esperando que mate otra boca. Que tendrá la ira contenida, que más contiene más te vacía. Que tendrá la ira contenida, que más contiene más te vacía. Que tendrá la ira contenida, que más contiene más te vacía. Llenitos de odio y rencor ganaron perdiendo la vida. Tanto no me fixeches, mais non queda por facer. E agora vas a pajalas, ese será o meu prazer. Tanto no me fixeches, mais non queda por facer. E agora vas a pajalas, ese será o meu prazer. E vai te